gasto foi claramente innecesario este ano? Moitos. Pero o máis que digas, joder. O máis innecesario. O máis innecesario. O máis innecesario. Es que tuve moitísimos. Moitos gastos innecesarios. Que digo, pa que gastas diñeiro en peajes? Cólate. Por exemplo, ¿no? De repente, vaste detrás dun dos de telepeaje e ¡miau! Estou pensando en empezar a facer eso. Non se funciona tan fácil ahora, Que pasa? Atravesar así. Ti riste como se nunca che pasara pola cabeza facelo. Pero imagínome comendo a barreira. Non, ti aproximas ben o coche e non vais a A barreira. ver, son de goma, teño que admitir. Que Ti xa probaches. No, son de goma, é verdad. E deixou toda a luna do morro de diante todo en blanco. Pero o que teño moi claro é que as peajes son moi necesarias de pagar a día de hoxe. Entonces vou a decir que as peajes 530 euros. Gasolina e peaxes, todo. Non te parece... Todo. Parece pouco. Todo. Socorro. Ti tes o TPV? Sí. O TPV, o VIAT, perdón. Entendinte. O VIAT, Estou dentro da tua cabeza. Sí, entendinte. Telo, non? Sí. No, é dicir, non Igualmente. pago as voltas. Claro. E aínda así, 500 pavos. Guau, É unha barbaridade, Barbaridation. La Virgen. La pues, Virgen. En 2026 sube. Me cago en... Como a todos os anos. Suben as peaxes. Estas son as noticias que os mequemeque. Como a todos os anos suben. Paga la baliza. Si es que vamos de mal en peor, de verdad.